O Obradoiro de Hostalería do Salnés continúa organizando diferentes talleres para formar ao seu alumnado, uns cursos que contan coa colaboración de expertos en diferentes materias. Para aumentar os coñecementos do seu alumnado no campo da cervexa, o Obradoiro organizou unha cata que correu a cargo do artesán cervexeiro Carlos Brea. A actividade que vamos a realizar é unha cata de cervexas, de estilos de cervexa do mundo, onde vamos a empezar primeiro un pouquiño con teoría, falar do que é a historia da cervexa, depois vamos a falar do que son os ingredientes básicos dunha cervexa, depois vamos a empezar xa a falar da cata, como se realiza unha cata de cervexas, e ao final vamos a facer unha cata de distintos estilos de cervexa, neste caso 8 estilos de cervexa do mundo. Neste taller, o artesán busca crear cultura cervexeira. Nós o que nos preocupamos é de que a cada persoa explicarlle o proceso, explicarlle que características ten a nosa cervexa, entonces que estamos todos pretendendo a cultura cervexeira para ter que poidan consumir cervexas distintas, porque no mundo hai moitos estilos de cervexa. Os participantes do Obradoiro aprenderon a elaborar cervexa e degustaron diferentes tipos desta bebida. Pois sobre todo foi moi informativa para saber como empezou a facerse a cerveza, tamén como se elabora e así. Fue muy interesante porque bueno, hemos aprendido realmente sobre la cultura cervecera y bueno, ha sido una experiencia muy buena. Carlos Brea leva elaborando cervexa dende o 2015. A súa compañía foi a primeira en elaborar cervexa ecolóxica galega e cervexa con ingredientes 100% galegos. O artesán explica que o éxito está na formación e no esforzo. A clave, pois, esforzo, moito esforzo. Todo costa moitísimo, moito esforzo, moitas charlas, enseñarlle á xente pois, o que ten que ver nas cervexas e despois tamén maridaxe de cervexa. O sector está en auxe. Son moitos os artesáns que cada ano sacan ao mercado a súa cervexa, pero a maioría deixan de elaboralas en menos dun ano. Segundo Carlos Brea, a falla de formación e a precipitación é o que leva a moitos artesáns a fracasar, feito polo que resalta a importancia destas catas.